Unha empresa auditora independiente vai auditar a xestión destes últimos anos en relación a convocatoria e realización de oposicións, composición de tribunais, promoción interna e profesional, contratos laborais, contratos interinos, contratos vinculados a programas ou subvencións de outras administracións. E se auditará tamén todos os procedimentos seguidos. E, por suposto, a auditoría ten que avaliar se a política de contratacións se fixo en correspondencia ás necesidades reais de cada área ou servicio municipal. Con esta medida se pretende dar por zanjada la polémica que en los últimos días envolvió al área de personal. El alcalde acusó a José Luis Valcarce de pretender desestimar al actual concejal en un intento por mantener los privilegios personales que mantenía con el anterior gobierno. El Partido Popular nunca fixo una avaliación das necesidades, da carga real de traballo e a previsible evolución de cada área das súas necesidades. Para min resulta bastante evidente que a maior parte do personal non foi contratado en base ás necesidades concretas de cada área, senón en función das necesidades políticas e electorais do propio Partido Popular. Francisco Rodríguez afirmou, además, que por primeira vez en el Concello de Ourense están redactadas e publicadas las bases de contratación laboral del Concello e de interinos e que nestos días se está negociando con os sindicatos el acuerdo regulador de los funcionarios. Estos tres documentos son os que definen todos aqueles mecanismos legais de acceso ao emprego público no Concello. E son tamén normas claras, transparentes, públicas e iguais para todos os cidadáns.